dende o 2005 nos vemos anualmente neste lugar da memoria da que non queren convertir en historia. E digo isto porque hoxe, a esta misma hora, en Montecubeiro, unha aldea de Lugo, na que asesinaron a 15 veciños daquela pequena aldea, estáse a celebrar un acto en lembranza non só dos 15 veciños de Montecubeiro, senón de todos os represaliados polo franquismo entre aqueles días ou naqueles días entre o 36 e o 39. Por un motivo, e é porque aínda un alcalde pode decir cousas como que os que foron fusilados en 1936 polas tropas franquistas e polos sublevados sería porque o merecían. Esta vergonza que significa fundamentalmente non tanto un problema de humillación, sino sobre todo un problema de ausencia de democracia. Alguén imagina que un dirigente político na Alemanha actual poida decir eso sobre o que sucedeu na Alemanha nazi entre o 33 e o 45, ou na Italia de Mussolini, ou na Francia de Vichy? Pero aquí síguese facendo estas cousas. Síguese dicindo que os que asesinaron no 36 era porque o merecían. E isto é porque seguimos nun réximen herdado do franquismo, empezando pola máxima autoridade do Estado, pero continuado por exército, policía, judicatura, que non foi capaz de asumir aínda hoxe que estamos en un réxime democrático. Pero máis grave que todo isto é que todo un presidente do goberno galego, da Xunta de Galicia, diga que iso foi que quixo facer un chiste. Hai cousas coas que non se fan chistes. Hai cousas coas que non se poden facer chistes. Pero tamén é que hoxe, a esta mesma hora, en Tarragona, se están beatificando a 522 mártires asesinados polas forzas republicanas, e que están sendo beatificados por unha decisión do Papa anterior, un acto que se está a celebrar a estas horas en Tarragona. Non había católicos en Galicia que foron reprimidos. Alexandre Bóveda non era un católico. Ou só os católicos dun bando determinado poden ser honrados por unha iglesia que apoyou, que permitiu, que consentiu e alentou aquel terrible xenocidio. É un término que os xuristas discuten cando os aplicamos aos asesinados entre o 36 e o 39. E en Galicia non se pode decir outra cousa máis que foi un xenocidio. Un xenocidio como a historia da humanidade no século XX cometeu tantos, un máis, pero o noso tamén foi un xenocidio. Así que agradecervos moitísimo a vosa presencia hoxe de novo aquí, agradecervos que todos os que desde distintas posicións democráticas sodes capaces de entender a dignidade destas persoas e recuperar a súa memoria para que algún día esa memoria poida deixar de selo e convertirse en historia, e non falemos máis da memoria, porque a memoria témola cada un a nosa, pero a historia hai que escribila con letras dereitas.
Hoxe estamos aquí de novo para recordar a Modesto, a Alejandro, a Olijó, a Manuel Barbosa, o Pelonio, a Pérez Pérez, Francisco Antonio, a Generoso, a Manuel Avalle e a Fidel Leyenda. Hoxe adiantámonos en tres días á celebración do seu 77 aniversario, porque hoxe foi cando en Sabarís en certa medida orixinouse a desgracia que sobre eles caeu. E é que hoxe, hai 77 anos, foi cando mataron os ineses. A Luís Pérez Luís e José Pérez Luís. Os dous eran fillos de Inés e por iso eran chamados os ineses. Permitídeme que hoxe, que xa falamos en moitas ocasións dos asesinados na Volta dos Nove, vos diga algo antes de que empece a chover de todo sobre os ineses, porque si ten interés recordar a estas dúas persoas claves no que sucedeu durante os anos da República no Val Miñor e o que sucedeu tamén despois da sublevación, nos días inmediatos da sublevación e posteriormente. Tanto Luís como José estiveran emigrados como centos de miles de galegos na Argentina, en Buenos Aires. Os dous, Luís era un pouco maior, José, delgado, algo máis novo, regresaran, probablemente, cando menos José, expulsado pola dictadura argentina, que tras o crac do 29 colleu moito medo sobre os movimentos sindicalistas e moi especialmente polo medo a Fora, a Federación Obreira Argentina, na que os dous formaban parte. Luís, afiliado ao Partido Socialista Obreiro Español, é dirigente da UGT de Sabarís. Pepe, anarquista, líder ou dirigente da CNT de Sabarís. Os dous regresaron para vivir da actividade agraria en frente mismo donde está esa maravilla de petroglifos que foron postos en valor pola Comunidade de Montes de Sabarís hai anos, nunha finca, nunha que chamaban o Esperanto, en a que se dedicaban a unha agricultura que diríamos hoxe ecolóxica, e que vivían da súa actividade agraria vendendo os seus produtos en Sabarís e en outras feiras. Sabemos máis da historia de Pepe que da de Luís, porque Pepe conocémolo ben, porque un dos principales dirigentes anarquistas, Diego Abad de Santillán, publicou xa hai moitos anos, hai anos que morreu tamén, as súas memorias. E nas súas memorias falábanos de Pepe, Pepe Pérez Luís, que asinaba ou tiña un nome de político, diríamos, que era Saluto. Era como se lle conocía, como Pepe Saluto. Pepe Saluto, gracias. Pepe Saluto imaginou en Buenos Aires o que hoxe chamaríamos servicio público de autobuses. El tiña un taxi, un bello taxi. Naquel momento os taxis estaban nunha crise moi grande polo crac do 29 e el imaginou que podería ir parando en distintos lugares para ir recollendo xente e deixala e pagando únicamente por ese pequeno trayecto que facía.
Eso chamouse en Argentina colectiveros. Ben sabedes que en Argentina o servicio de transporte público chamase colectiveros, porque foi o movimento que creou Pepe Saluto en Buenos Aires, el de Sabarís. Regresou, estableceuse na súa finca do Esperanto e ali, dende ali, dirixía a CNT. A CNT e a UGT de Sabarís estaban na mesma casa. No primeiro piso estaba a UGT, que era a de Luis. No segundo piso estaba a CNT, que era a do Pepe. E na planta baixa estaba a Asociación Cultural Francisco Ferrer y Guardia. O mestre e pedagogo catalán anarquista asesinado en 1917 en Montjuïc. Cando regresou, Pepe Saluto non deixou de escribir na Soli, que era como os anarquistas le chamaban ao periódico que editaban na Coruña, que o título completo era Solidaridad Obrera. Nese periódico, que eran as preocupacións de Salud, as preocupacións de Luis, dos Villafines, dos que os recordamos, el preocupábase de buscar formas cooperativas para que as leiteiras de Belesar baixasen a Bayona a vender o leite e o pudesen facer con un maior beneficio. Decía Yesel que se xuntasen, que se puxesen dúas ou tres de acordo, que baixasen, alugasen un carro para baixar a Bayona e poder vender o leite sin ter que baixar todas co ganado na cabeza, a forrar tempo e ter maiores beneficios. Estaba fundamentalmente preocupado por como mellorar as condicións de vida dos campesinos de Bayona, de Sabarís, de Belesá, etc. Esa é a preocupación. Ás veces hai xente que di que algo farían, como o señor alcalde de Baralla, que di seguramente que o merecían. E que era o que facían? Defender as clases traballadoras. Todos os que están aquí recordando eran defensores das clases traballadoras. Non digo eu que teñamos que convertilos en héroes, nin mitificarlos, porque o problema era un problema de respeto á democracia, de respeto aos dereitos laborais, de respeto aos de defensa dos intereses dos traballadores. E eso sigue hoxe sendo absolutamente vixente, porque estamos en circunstancias que cada vez, desgraciadamente, se asemellan máis ás que baxeron Europa na mitade do século. Esa memoria que temos que convertir en historia para que todos poidamos ter un sistema democrático que se poida chamar tal e que poidamos recordar a quen temos que recordar e convertirnos en personaxes da historia para que nunca máis teñan que estar presentes constantemente nos. Nada máis, moitas gracias a todos vós e agora o compañeiro Pío continuará. Antes os familiares facedes a ofrenda e despois de matar.